Quen foron os visigodos? Que características presenta o reino que fundaron na Península Ibérica? Por que este reino se desintegrou tan rapidamente tras a derrota na batalla de Guadalete fronte ás tropas musulmás no ano 711? De verdade, temos que saber toda a listaxe de nomes dos reis godos? A estas e outras preguntas tentaremos dar resposta neste episodio. A monarquía visigoda. Historia Takeaway. Boas, son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. En este episodio, cuarto desta serie que estamos a dedicar sobre a historia de España para segundo de BAC, ímonos a chegar a un pobo que vai marcar a historia da Península Ibérica no século VII. Estamos a falar dos visigodos. E quen eran estes povos? Pois un dos povos hermanos, dos chamados bárbaros, en concreto, un dos povos godos que entraron en contacto co Imperio Romano. Cando? Polas fontes sabemos deles xa no século III, coas súas incursións e saqueos que van realizar nas penínsulas balcánica e itálica. Conflitos armados no interior e nas fronteiras do Imperio que se van prolongar durante todo un século. Dise que foi Casiodoro, un político e escritor romano que viviu a fins do século V e no VI, quen lle deu o nome polo que hoxe se coñecen. Eran os povos godos situados ao oeste do río Dnieper, diferentes dos situados ao leste, os ostrogodos, aínda que isto non é unha opinión unánime, xa que hai quen fala de que o seu significado proviría da denominación homes fortes. Todo isto está moi ben, dirédesme, pero que ten que ver isto con Hispania? A toda agora só estás a falar de cousas da Europa Oriental. Pois foi a entrada dun pobo das estepas asiáticas, os hunos, que xa fixeran situarse os visigodos no leste do Dnieper, quen de novo obrigáronos a se mover, agora ao interior do imperio, tras un acordo co emperador Romano Valente. As relacións non foron fáciles, pronto entrarían en guerra e mesmo derrotarían as tropas romanas, coa morte do propio emperador. Mais o seu sucesor, Teodosio I, asinou a paz cos visigodos e incorporounos ao exército romano. Con todo, volverán os conflitos, enfrontamentos e sacreos, e así chegarán a Hispania. A entrada dos visigodos en Hispania. No ano 415 temos os visigodos en Hispania, en concreto na Tarraconense. Entran baixo mando do seu rei, Ataulfo, como aliados dos romanos para facer fronte aos outros povos hermanos que xa se instalaran previamente nesta provincia. O destino de Ataulfo, deste rei, vai ser o de moitos dos seus sucesores. É asasinado en Barcino, Barcelona, polo que parece ser froito da división que se dá entre os propios visigodos, quen apostaban por seguir a intervir nos asuntos romanos e os que non querían, que neste primeiro momento parece ser que son os que triunfan. Vemos que os visigodos non tiñan ningunha querenza especial por se instalar na península. Tras un intento fracasado por pasar a África, asinarán un tratado con Roma no ano 418, polo que obteñen terras na Galia, actual Francia, en troca de prestar axuda militar aos romanos. E que tiñan que facer? Pois encárganselle 3 campos de acción. O primeiro, axudar a defender a fronteira imperial no Rin. O segundo, expulsar os povos hermanos da Península Ibérica. Así, aniquilarán a alanos e vándalos ilingos. Mentres que o resto de vándalos, un pouco despois, pasarán a África. Co reino suevo terá menos éxito. A terceira función era acabar, frear, apaciguar os movementos campesiños que se estaban a sublevar contra o poder imperial. En realidade, hoxe diríamos que están a exercer a acción de a policía. Así teríamos a visigodos exercendo de exército para a defensa exterior do imperio e de policías para o interior. Malia éxitos militares contra estes levantamentos campesiños, denominados vagaudas, por parte de reis como Teodorico II, estes movementos resurdirán co tempo. E de todo isto, os visigodos que gañaron, pois terras na Galia, e alí acabarán por fundar un reino
con capital en Toulouse. O establecemento visigodo na Península Ibérica. Non se pode falar dun establecemento definitivo dos visigodos na Península Ibérica até o ano 458. É Eurico o primeiro rei que pode recibir o nome de independente, instalándose na Tarraconense. Vai promulgar un conxunto de leis, o Código de Eurico, co que se pode decir que atopamos un reino cun dereito propio aplicable a todo o seu territorio. A chegada dos visigodos á península foi para emprender unha campaña militar contra o reino suevo, o reino de Galiza, mas acabou con pouco éxito. Ocuparon Braga e Mérida e deron morte ao rei suevo, Requiario, mas non se produciu unha ocupación do reino, só se exixiu que respetasen a autoridade de Roma. Con todo, serán as derrotas ante os francos na Galia quen provoquen a emigración da poboación visigoda á Península Ibérica entre os anos 494 e 497. Mas por un tempo aínda non poderemos falar dun reino independente. O rei ostrogodo, Teodorico II, actúa como emperador. O territorio visigodo, que comprendía as provincias romanas da Narbona, Provenza, Tarraconense e Cartaxenense, forman parte do reino ostrogodo. En resumo, até ben entrado o século VI non podemos falar dun reino visigodo en Hispania. Este pobo romanizado desde había tempo apoiaba a cultura dos seus súbditos. Hispania, ata ese momento, era unha prolongación dos seus territorios na Galia, desde onde exercían un control militar para a obtención de terras e recursos para o seu exército. O reino visigodo de Toledo. Por que se asentaron os visigodos na Península Ibérica? Ademais das derrotas visigodas ante a expansión franca na Galia, parece que foi a chegada dos bizantinos á península, promovida polo emperador Justiniano, o que motivou que o rei visigodo do momento, Teudis, fixese a súa residencia na península no ano 531, polo medo a que tiña que a poboación hispano-romana se aliase cos bizantinos. Moito poderíamos estendernos sobre esta etapa, mas centrémonos no rei decisivo para a consolidación do reino visigodo na península, Leovisildo. Leovisildo goberna entre os anos 568 e 586, ano da súa morte en Toledo, fixada xa como capital do reino. Un ano antes da súa morte, asegurara o control visigodo sobre grande parte da península ibérica, froito da súa vitoria fronte ao reino suevo, o que vai a supor a incorporación do territorio suevo ao reino visigodo. Con Leovisildo xa temos presente dous dos aspectos centrais que van marcar o futuro da monarquía visigoda. A fusión e unificación das poboacións hispano-romana e visigoda, coa intención de crear un único reino, e a consolidación do poder do rei, co problema da sucesión do rei e a inestabilidade que provocaba a loita polo poder entre a coroa e a nobreza visigoda. A aproximación das poboacións hispano-romana e visigoda. Os visigodos eran uns grupos moi militarizados, xerarquizados arredor do seu caudillo, unha minoría pechada, cun número non moi considerable a respecto do total da poboación. Leovisildo era consciente de que para a supervivencia dos visigodos, para a continuidade do seu reino, precisaba da unificación coa poboación hispano-romana, moi mayoritaria numericamente. Para isto, vai promover cambios legais, como a aprobación do Código Revisus no ano 580 para permitir os matrimonios mixtos entre hispano-romanos e visigodos. Tamén vai avanzar na unificación relixiosa. Un paso esencial para a unificación das dúas poboacións era a unidade relixiosa. Aínda que ambas as dúas poboacións eran cristiás, os visigodos eran maioritariamente arrianos, fronte á sociedade hispano-romana que era católica. Malia as tentativas do rei de forzar a conversión dos hispano-romanos, os bispos á cabeza mantiveron a súa fe católica. O cambio de relixión pasou de ser un tema de crenzas a se converter nunha decisión política sobre o apoio ou a oposición rebaldía ao rei e nas consecuentes guerras civís. Boa proba disto é o propio fillo do rei, Hermenesildo, convertido ao catolicismo e que se levantou contra o seu pai, sendo posteriormente arrestado e axustizado e asasinado no ano 585. Gañaría fama de mártir promovida polos francos e sería canonizado 1000 anos despois,
en tempos de Felipe II. A unificación relixiosa das dúas poboacións produciuse definitivamente durante o reinado de Recaredo, mais foi unha unidade no catolicismo. Confirmouse a conversión no ano 589, no terceiro concilio de Toledo. E por que finalmente se converteron os visigodos? Pode ser pola propia piedade do rei. Tamén podería ser para se atraer a poboación hispano-romana maioritaria. Poderían estar detrás razóns xeopolíticas, por evitar unha posible alianza entre francos e bizantinos católicos contra os visigodos arrianos, ou simplemente por razóns prácticas. Comprobaron que era máis doada a conversión do arrianismo ao catolicismo, ou unha conxunción de todas elas. Ademais de facilitar a integración dos dous grupos, visigodos e hispano-romanos, esta conversión tivo como consecuencia a devolución das terras á Igrexa Católica, que recuperaba a súa posición de predominio social, mais tamén provocou a vinculación da Igrexa á monarquía visigoda. A institución eclesiástica pasaba a depender do rei, que se convertía en xefe da Igrexa, nomeando os bispos e controlando os concilios, ao ser encargado de convocalos, decidir que asuntos se trataban e ratificar os acordos resultantes. A consolidación do poder real, o problema da sucesión ao trono. Volvamos con Leovisildo. Os visigodos, como outros povos hermanos, tiñan unha monarquía electiva. Mais que fixo el, como xa fixera antes o seu predecesor Liuba? Asociar os seus fillos á coroa, a sucesión. E como o fixo? Pois coa entrega de cargos, terras e forzas militares. Ou sexa, dándolle o que era a base do poder nesta sociedade, porque só se chega a rei se se pode montar e soster unha candidatura. Leovisildo buscou unha fórmula legal, esta asociación ao trono, para xustificar a concesión de terras, cargos e forzas militares. Os hispano-romanos, pola súa banda, eran partidarios dun sistema hereditario, na busca dunha maior estabilidade do reino. Co terceiro concilio de Toledo, o da conversión ao catolicismo, parece que se chegou a unha solución de compromiso, de consenso, que evitaría as tensións. Mantíñase o carácter electivo da monarquía, mas limitábase o corpo electoral aos magnates, os grandes propietarios, os principais nobres e os bispos. Así xa estaban tamén os hispano-romanos incluídos na elección do rei, sin distincións. Convocaríase un concilio para confirmar xa a elección dun rei, xa a asociación ao trono dun futuro rei. Os concilios de Toledo non foron unha invención dos visigodos. Xa existiran con anterioridade. Agora sí, os visigodos danlle un novo carácter, converténdoos nun instrumento político e relixioso ligado á monarquía. Celebrábanse na capital do reino, en Toledo, e tiveron lugar 18 ao longo de todo o período, malia que originalmente estaba proposta a súa celebración anual. A principal función dos concilios era apoiar o labor do rei, a vez que dar normas relixiosas. Deste xeito, os principais temas tratados eran relixiosos, políticos e os referidos a legitimar a sucesión ao trono. Desde o punto de vista teórico, esta solución de compromiso sobre a sucesión á coroa parecía aceptable, mesmo boa, mas na práctica continuaran as tensións, as revoltas contra e a favor de determinados candidatos á coroa, na que mesmo participaran activamente cregos e outros cargos eclesiásticos. Así, non será raro a deposición de reis, como a levada a cabo por Chindas Vinto, que iniciará unha política de terror sistemático contra os seus posibles oponentes, para asegurar a sucesión ao trono do seu fillo, Recesvinto, que reinará entre o ano 653 e o 672. Este último, máis conciliador ca seu pai coa nobreza e coa Igrexa, conseguiu a unificación política e social do reino coa promulgación do Liber Iudicorum, ou Código de Recesvinto, co que se establecía un dereito unitario para todos os súbditos do reino. E por que era tan importante consolidar a sucesión do trono? Mirade, antes do terceiro concilio de Toledo, cando os visigodos aínda eran arrianos e a monarquía electiva, cóntanse 15 reis visigodos, dos que 9 foron asasinados, 2 morreron no campo de batalla e só 4 sen morte violenta. Malia acordado no concilio de Toledo, dos restantes 17 monarcas visigodos que reinarán ata a invasión dos árabes no 711, todos católicos,
só 7 morreron na cama, sendo 4 asasinados, un excomungado e deposto, outro morreu dunha sospeitosa doenza, outro foi narcotizado, deposto e enclaustrado, e dos outros 2 descoñécese a causa da súa morte. Os enfrontamentos eran continuos, como vedes, case un xogo de tronos do século VII. Non te encariñes de ningún rei porque non vai durar. É dicir, do total dos 32 reis visigodos, un 40%, 13, morreron asasinados. E só de 12 podemos asegurar que tivese unha morte natural non violenta. Buscaron solucionar os abusos na elección do rei restringindo o número de electores, abispos e oficiais de palacio, e que a elección se fixese en Toledo ou onde falecese o monarca. Mais na práctica, nada disto axudou na normalización da sucesión da coroa. O concepto é o concepto. Aula Regia. Denomínase Aula Regia organismo consultivo creado en tempos de Leovisildo para colaborar co monarca visigodo no goberno, na elaboración da legislación e na administración da xustiza. En xeral, para asesorar política, xurídica e militarmente ao monarca, en especial nos casos políticos e militares de maior gravidade. Estaba formada por un núcleo principal, a Casa do Rei, e as súas xuntanzas asistían os xefes de palacio que ocupaban os diferentes cargos, outros señores da corte que non ocupaban ningún cargo concreto, algúns suíces chamados polo rei para que os asesorasen, e os gardingos, membros do séquito persoal do rei, persoas moi próximas ao monarca da súa enteira confianza. Os membros da Aula Regia eran designados polo rei, quen lles daba títulos honoríficos e un estatuto privilexiado. Van xogar un papel destacado na elección e na confirmación do sucesor á coroa. Mais cal era o poder real do rei? Mandaba o rei de verdade sobre todo o reino? Porque outro punto fundamental deste período visigodo é a loita do rei contra a nobreza e viceversa, por ben quen controla o poder do reino. Depende, sería a resposta. Algúns, como xa mencionado Chindas Vinto, conseguírono a base dunha política de sangue e espada. Mais o que observamos é que na segunda metade do século VII, moito antes da invasión árabe do 711, se asistía a unha desgregación do poder na práctica. Vémolo durante o reinado de Bamba, que durou dos 672 aos 680, que ten que facer fronte aos nobres descontentos con expedicións militares contra os sublevados. Atopámonos un reino visigodo con exércitos territoriais de cada nobre propietario. O propio Bamba promoveu unha lei militar que non lo confirma. En caso de ataque inimigo, só estarían obrigados a participar na defensa do reino visigodo aqueles nobres a quen lle afectase directamente. Na práctica, máis que na defensa exterior, estes exércitos nobiliares actuarán nas continuas revoltas e loitas pola toma do poder, para impor o seu poder sobre o rei ou o seu candidato no momento da sucesión da coroa. As sucesivas entregas de terra por parte dos monarcas aos nobres que o apoien no seu ascenso á coroa e a conversión destas terras en patrimonio hereditario destes nobres non fará máis que debilitar os sucesivos reis visigodos. A fin do reino visigodo. A derrota das tropas visigodas comandadas por Rodrigo ante o exército musulmán na coñecida como a Batalla de Guadalete, no ano 711, pon fin á historia deste reino visigodo, de pouco máis de 150 anos de historia e que dominou a Península Ibérica no século VII. Esta batalla non é máis que unha mostra dos males endémicos que sufría a monarquía visigoda e que se concretaban no que vimos de escoitar, os problemas na sucesión á coroa e a debilidade do rei nas continuas loitas entre e fronte á nobreza. Morto o rei Bitiza no ano 710, malea que asociara previamente ao trono o seu fillo Asila, a loita entre faccións rivais da nobreza para impor o seu candidato desembocou primeiramente na elección de Rodrigo como novo rei, mas que non foi respaldada polos fillos herdeiros de Bitiza,
quen buscaron o apoio militar no norte de África entre os musulmáns para a confrontación co recén elixido. A rápida desintegración do reino tras a derrota mostra a fonda debilidade deste. O que virá despois xa é outra historia, que abordaremos no próximo episodio. Atención! Non quería despedir este episodio sen facer unha consideración. Na Península Ibérica, durante o século V, vaise crear o primeiro reino sermano independente en territorios do que ante entón era o Imperio Romano. O primeiro reino independente, o primeiro reino en emitir, acuñar moeda propia a imitación da imperial, o primeiro reino do que se sabe que se converteu ao catolicismo, o primeiro reino que chegou prácticamente a dominar toda a península, que mantivo relacións internacionais co emperador de Roma e con outros estados veciños, e que estendeu o seu poder sobre aproximadamente 100.000 km² no noroeste de Hispania. E todo isto durante 165 anos. E non é o reino visigodo, é o reino suevo, da Galiza. Chegaron antes, introduciron a monarquía en Hispania, mas este episodio, tal como nos indica a legislación, vai sobre o reino visigodo. Se queredes saber máis destas cousas, buscade no meu outro podcast, Facemos Historia, onde ali reflexionamos nun episodio publicado neste setembro sobre estas cousas e outras moitas máis. Isto é moito, podemes facer un resumo? Como non, quédate con estes 7 puntos. Os visigodos son un pobo sermano que entra en contacto co Imperio Romano no século III. A súa primeira incursión na Península Ibérica será no ano 415, na Tarraconense. Segundo, os visigodos asinaron un tratado cos romanos no 418, polo cal, a cambio de terras na Galia, eles integraban no exército romano e comprometíanse a defender a fronteira imperial, a expulsar os outros povos hermanos da Península Ibérica, suevos, vándalos e alanos, e a frear os levantamentos e movimentos campesiños sublevados na península. Pouco despois, formarán un reino na Galia con capital na actual Toulouse. Terceiro, o establecemento definitivo dos visigodos na Península Ibérica non se produciu antes do 458. Neste período, coexistirán co reino suevo e durante o reinado do monarca ostrogodo Teodorico II, os territorios visigodos estarán integrados nese reino. Cuarto, será a partir do ano 531, reinando Teudis, cando os visigodos se instalen na Península Ibérica, froito da expansión militar franca da Galia e no desexo do rei visigodo de asegurar a súa presenza na península fronte á invasión bizantina. Quinto, no reinado de Leovisildo constitúese o reino visigodo con capital en Toledo. Derrota aos suevos e integra os seus territorios no reino visigodo, no ano 585, e inicia unha política para crear un reino unitario, con cambios legislativos para permitir os matrimonios mixtos entre visigodos e hispano-romanos ou co intento de unificación relixiosa baixo o credo arriano. A unidade legal confirmarase en tempos de Recesvinto coa instauración do Liber Iudiciorum. Sexto, a definitiva unificación relixiosa darase con Recaredo, baixo o credo católico, confirmada no Terceiro Concilio de Toledo. A Igrexa recupera o seu poder político e social, mentres que o rei visigodo será a cabeza da Igrexa. Os concilios de Toledo serán unha institución creada para apoiar as medidas do rei, tratar asuntos políticos e relixiosos do reino e lexitimar a sucesión ao trono. Sétimo e último. Ao longo de todo o período visigodo vivirase unha fonda inestabilidade política. Asistiremos aos intentos da coroa por reforzar o seu poder fronte á nobreza e por asegurar a sucesión á coroa, que se mantén electiva, mais cun número moi reducido de electores, os principais magnates e bispos. A incapacidade por asentar o seu poder efectivo, as continuas guerras e enfrontamentos entre a nobreza e fronte ao rei, en especial nos períodos de sucesión da coroa, serán a causa da desaparición do reino. A rápida desintegración do reino visigodo tras a batalla de Guadalete, unha guerra nobiliar pola sucesión do rei de Bitiza, é boa proba da debilidade do reino visigodo.
Ben, e chegamos ao final deste episodio. Como sempre vos digo, non dubidedes en facer calquera consulta, pregunta, suxestión, calquera cousa que creades que non entendistes ben ou calquera cousa que pensedes que pode contribuir a facer un contido millor para os próximos episodios. E para contactar comigo, lembrade, Facemos Historia. Buscade Facemos Historia, @facemoshistoria en Twitter, facemoshistoria.wordpress.com, como a blog, facemoshistoria@gmail.com, e poñendo na barra do voso buscador Facemos Historia, seguro que me atoparedes.